Hoxe ven unha persoa do Concello a darnos unha charla sobre recursos nas escolas, polos materiais que nós tamén íbamos utilizar nun futuro e para saber como utilizalos. Usamos unha cousa moi básica que é o papel, non? Papel para facer cousas, non? Para todo, aínda se usa, aínda que cada vez máis a tecnoloxía nos leva a utilizar distintos dispositivos e ordenador, pizarra electrónica, non? Cada vez máis nas clases de infantil se encontran con eso, non? Que se funciona así, non? Como poden ser pegamentos, vale? Ou de uso restringido en función da idade, xeiras, non? Tema de gomas, entón, non hai unhas normativas moi fixas, e hai unha normativa un pouco relacionada con algo do material escolar, parece que do ano 87, que di que, bueno, teñe que ter unha forma de etiquetado necesaria para que, por exemplo, as gomas non teñan formas parecidas ás cousas que se podan comer, para que non se metan na boca, ou que non teñan olores ou sabores que determinen iso. Miramos cada produto, escribimos da marca 1, da marca 2 e da marca 3 e despois o compartimos en gran grupo, vale? Traballamos en pequenos grupos e despois o compartimos. Pero ves, estás mirando aquí. Macro papo, esto no es más, que son más grandes. Es normal, esto es algo de época. Claro, que me falta? Déjame leer. Vale, con 2 T. Y las Hoxe, para comparar, normalmente o que facemos é comparar un produto con 3 marcas distintas. Vamos a analizar así, a ver que vos parece, se vai cumplindo todas as cousas. Ten olor ou sabor a alimentos ou flores? Non. Contén algún produto tóxico ou alérxeno? Non pon nada. Leva marcado CE ou país onde se fabricou? Sí. Especifica unha idade recomendada para o seu uso? Sí.